Grazas á solidariedade de dúas familias da pobra, Baricala Sidi e Sales Mohamed, desfrutaron este municipio da Barbanza dunhas vacacións en paz longe dos conflitos e dos campamentos de refugiados. Baricala Sidi e Sales Mohamed Brakin son dous dos rapaces que cada verán veñen a Galicia dentro do programa Vacacións en Paz da Asociación Solidariedade Galega Copovo-Saharaui e grazas á colaboración dos concellos e das familias de acollida onde os nenos desfrutaron dunha festa de despedida no CAZ na que estiveron acompañados polo alcalde da Pobra Soselois Piñeiro, o concelleiro de Servizos Sociais Miguel Alamancos e a delegada de Sogaps na Barbanza Amparo Cerecedo. Un ano máis que temos que agradecer a asociación o, pois, o traballo que fai non só agora en verán, sino durante todo o ano para, para defender eh, pois, todo o que está a acontecer no, co refugiados, agradecer ás familias, eh pois que teñan esa esa boa intención de acoller a estes rapaces durante dous meses nos que eles disfrutan pois do verán, eh aprenden cousas, sirvelle para para pasar aquí un verán pois moito con moitas menos dificultades das que pasarían ali cas altas temperaturas que hai, para aprender unha, unha, unha vida nova, un sitio novo, un país novo, e, bueno, para trasladar todo o que aquí aprenden, pois, cando chegan ali, como, como están dicindo, deseando chegar ali, e contarlle, pois, aos seus amigos, ás súas familias, todo o que viviron durante estes dous meses. Amparo Cerecedo agradeceu o apoio das familias de acollida e, sobre todo, de toda a xente da Barbanza, os que anima a seguir colaborando dar as grazas a todos os que participan no programa Vacacións en Paz, ao Concello, pero de xeito moi especial ás familias acolledoras. Este ano son dous nenos os que viñeron a Pobra, dúas familias novas. Sabemos que, que o primeiro ano é unha experiencia, bueno, un pouco complicado porque desconocemos moitas cousas da realidad destes nenos e eles da nosa, pero sabemos que todo que é unha experiencia moi positiva e animamos a todo o mundo a que o ano, para o ano que ven, se anoten e participen neste programa. Decir que o sábado 2 en Ribeira, ás 9:30 no Ateneo Valle Inclán, imos ter unha charla coloquio onde participaremos as familias acolledoras e os nenos para dar a coñecer este programa. Entón, moitas gracias, gracias a familias, grazas tamén a eles porque sabemos que da que veñen a pasalo ben e conocer outras realidades, bueno, pois teñen un momentos de moita morriña, Tanto Amparo Cerecedo como o alcalde da Pobra destacaron a necesidade de que a visita dos rapaces a terras galegas sirva para recoñecer a situación política que se está a vivir naquel país. E, e insistir na, no agradecemento ás familias por as, a, acollida dos nenos, a asociación por el, o programa que está ben pensado e o Concello significa moi pouco realmente para nós e, por suposto, estamos dispostos a continuar a co apoio a este programa durante anos vindeiros, sempre sin, pende, sin perder a perspectiva de do que realmente é, non? unha forma de simbolizar e de facer eh, patente a situación que vive o povo saharaui, non? Sempre temos que ter en conta iso e que isto é unha forma de que pois pues, quen máis manda nos países europeos en, en a Unión Europea, pois pues, que tome as medidas oportunas para que a, a, a exista unha solución por fin para, para ese povo, non? E, metas tanto, pois, pues, eles o pasan ben aquí e, como decían, pois, pues, con ganas de volver, pero seguro que cando estén ali terán ganas de volver aquí tamén. A familia de José Delgado, unha das familias acolledoras, amosouse moi satisfeita de poder colaborar con estes rapaces, afirmando que foi unha gran experiencia, polo que animan a outras familias a colaborar. Eu quería agradecer tanto ao concello como a estos niños tan maravillosos que hemos tenido aquí estes dos meses, ha sido unha experiencia moi buena, moi buena e desde todas de todas maneras es a mellor maneira de solidarizarse con con el Sáhara o con cualquier otra causa. Traer a un niño porque te ayuda mucho a comprender cómo viven ellos, cuál es la situación que tienen allí, de los padres, de todo. Y la experiencia ha sido fenomenal. Además ellos se han integrado muy bien en casa, ha hecho que nosotros también tengamos que poner muchas cosas de nuestra parte para adaptarnos a él, pero bueno, ellos eh, lo hacen muy fácil. Os pequenos marchan cunha sonrisa ben ampla, levando consigo unha manchea de experiencias e anédotas para compartir unha vez cheguen aos campamentos. Marchan felices e tamén agradecidos. Pues... Adiós e gracias.